Hoxe en Musicalité pasamos unha tarde con Bala, unha das bandas revelación da escena galega. Coñecemos os rincóns favoritos de Gonzalo Arca en Vilagarcía e descubrimos o santuario de Charlie, un dos líderes da mítica banda Los Suaves. Bala para mí significa o que di o nome, non? Realmente é un nome que reflexa moito o que é a atitude do grupo, non? É un grupo moi intenso, moi rápido, moi visceral, e eu creo que realmente eso, non? Que cando tocan as balas silban, non? Realmente, non? Pois eu creo que ten unha gran personalidade, en la que realmente as súas influencias son moi obvias, cando escoitamos a Bala, pois recordamos a esos grupos como Hall, como Q's, pero realmente teñen unha personalidade no escenario, sobre todo no directo, que traspasa moitas barreiras e creo que conectan moito co inte, non? Eu considero que as mellores cancións de Bala están por chegar, estamos moi expectantes polo que poidan facer nun futuro próximo. Unha antiga definición de música explica que esta está formada por tres sinxelos compoñentes: melodía, armonía e ritmo. O máxico da música é que ninguén pode afirmar que melodía é mellor, que armonías son máis axeitadas ou cal é o ritmo idóneo, e, sen embargo, identificar unha combinación gañadora é do máis doado. Todo o mundo é consciente de cando se atopa ante unha gran canción. O difícil, o realmente complicado, é compoñela. Bala é unha desas excepcións que confirman a regra. Espera, que ridículo. Estás preparada, quenta os dedos así. Moi chis. Para que non che rompan cando metas na bola. Bala xurdeu das cinzas dun antigo grupo, que era un dúo tamén. E, bueno, a verdade é que xa nos coñecíamos da escena. As dúas tocábamos, como desgraciadamente tampouco hai moita muller, pois tiñamos nos pipeadas de sobra, xa sabíamos quen era quen. Tiñamos mogollón de referencias comuns e mogollón de... escoitamos música moi semellante. Nada, foi así comentalo, empezaron a sair referentes, non? Rollo Nirvana, Melvins, Queens of the Stone Age. E xa foi como... veña, clarísimo, hai que facelo. Dúas permítenos movernos, pois, se non temos que levar moito material nun coche, reduce os gastos a metá, o caché sae a repartir mellor. Sí, bueno. Quizais danos a oportunidade de tocar en sitios que mellor, pois, cunha banda de 7 persoas non poderíamos tocar, que sei. Tamén é moito máis fácil convencela, só tens que convencer a unha persona realmente, en plan, vamos a tocar aquí de locura, pois é moito máis fácil que ter que poñer a máis xente de acordo. Está guai, ten bastantes pros. Os contras, pois, son moi poucos, a verdade é que case todos son pros. Como contra principal, pois igual o de descargar, que somos menos, para cargar e cargar, é máis traballo para nós, porque ademais levamos moita cacharrada, moita cousa. E despois tamén para conducir, cando vimos por aí a tocar, pois menos xente para conducir. Sobre todo cando unha sae e a outra non sae. Sí. Aí un vai dormindo, a outra vai comendo carretera. Pero bueno, nada, polo demás, todo guai, todos son pros. Repite. Que cada vez estamos a poñer máis punkis, entón a evolución non a teño moi clara, pero seguro que cada vez imos facer máis ruidos. Non sei onde estaremos en 10 anos, pero en 20 a mí non vai dar a salud para seguir facendo isto, xa cho digo. E agora, tú tiras, non se importa que te teñas que ganar a partida. Imos ao revés. Os últimos temas que fixemos son máis rudos, máis punkis, xa non sei, como sigamos así, o seguinte xa non hai gorxa nin amplis que o aguanten. No!
enfadado, ¿verdad? Así, algún gusto inconfesable. Gustaba moitísimo de pequena de Corrs, que era un grupo de... Bueno, seguro que todo o mundo coñece, que eran 3 irmáns e un irmán. Tiña unha batería, eu xa daquela xa quería tocar a batería, e molame mogollón cada vez que as vía, decía en plan, Dios mío, como mola esta xente, eu quero ter un grupo de folk tamén e tocar así estas movidas. Ao final non foi folk, foi rock and roll, pero bueno, supoño que en certa maneira me influenciou bastante. O ideal é que non haxa diferencias, que non haxa diferenciacións, uns festivais para uns e para outros. Pensamos que aínda hai moito que facer. O primeiro Lady Fest foi no ano 2000 ou 99, sí, penso que sí. E, bueno, aínda hai moitas cousas que mellorar. Pensamos que é bo un festival no que se amosen propostas de mulleres facendo sobre todo caña, que somos poucas, pero estamos aí. E, bueno, que se vexa e que a xente deixo de ver como algo raro, como algo pouco habitual. Para o biopic de Valenton eu escollería probablemente pois o meu autor favorito. Lle poría unha peluca maravillosa a Jack Nicholson, que aparte de que me encantaría coñecer a ese tipo, seguro que iba a facer de min de maravilla. Penso que escollería a Uma Thurman porque a miña vida ás veces é así un pouco Kill Bill. Sí, ás veces, sí, Uma Thurman esta vez. I'm not afraid of this time. I'm not afraid of you. I'm not afraid of you. I'm not afraid of you.
Along at the Crossroads. A parte, el xa o sabe, que sempre yo digo, que é unha canción que góstame moitísimo, dende a primeira vez que a oín en acústico, sen ningún acompañamento por detrás, me impresionou. Creo que con Soul Jack e outros grupos é unha música que só a fan eles. Hombre, seguramente a fagan máis xente, pero dan a coñecer eles, é unha música que en Galicia antes non se facía. Foi na Sala Karma, aparte estaba Xesús, de John Ander, varios músicos coñecidos. Gustoume moito porque foi a primeira vez que o vin realmente o que podía chegar a valer a súa música con toda unha banda por detrás. Cumpe na música americana, mais sen mover o outro da comarca do Salnés, Gonzalo Arca está avalado pola súa experiencia en grandes bandas do rock galego e por unha traxectoria de milleiros de kilómetros e dúcias de cancións. Alguén debería dicir que o rock and roll non só é unha actitude, senón tamén unha longa estrada que percorrer. Things are getting better. She wrote to her lover in each one of their letters, and I know how she feels, 'cause I also have to lie about other things. Sitting with a suitcase in my hand, I've been waiting for the sun, but it doesn't come. The sun, waiting for the sun. The sun, waiting for the sun. The sun, waiting for the sun. The sun. I can't carry on this way down my mind. Life is very short, and there's no time. There's no time, no. Bueno, pois se non decidira haberme dedicado á música, pois sinceramente nunca pensei moito que me gustaría haber sido, non? Pero quizá me hubiese gustado ser veterinario. Veterinario, gustan os animais, por exemplo o Chuspi, que está aí, non sei se o vedes, que é o meu manager. Posiblemente me hubiese dedicado a outra cousa que xerase un pouco máis de cartos, como futbolista, posiblemente, do Real Madrid ou do Arosa SC, eso xa iría en función da calidade. O proceso ata chegar a isto, pois ha sido moi arduo e moi duro, é un estilo de vida este que non todo o mundo entende nin comparte, pero, bueno, os que nos dedicamos a isto, pois estamos decididos a levalo e a aguantar. Recentemente incluíuse na película El Desconocido, que está tendo moito éxito de taquilla, incluíse un tema meu. Realmente hai dous, pero un casi non se escoita porque soa polos cascos da filla do protagonista. Pero logo sí, logo ao final da película, o protagonista vai escoitando a radio, vai sonando Waiting for the Sun, que é el tema que os tocamos aquí fai un ratiño. Está claro que neste mundo da música é moi importante ter paciencia, non ter presas e non saber os pasos que estás dando e dalos con un pouco de sentido, meditándoos ben, porque realmente por moita presa que teñas non vas a ir máis rápido, o sea que con calma e dando os pasos apropiados sen agobiarse.
of roses haven't heard that dreams. Cosita buena. Pégale unha probada, ¿qué te parece? Pois nunha vez dixen, nun momento de atrevemento destos meus, que tocaba igual de mal que Bob Dylan. E o periodista preguntoume que opinaba eu, se era máis importante unha perfecta execución ou o talento propio e innato das persoas. Bueno, é de decir que depende, non? Porque hai xente que executa moi ben, é unha maravilla escoitalos. Pero, bueno, eu penso que o máis importante, máis que a perfecta execución, é máis que ser un superestudioso e todo isto, é un pouco a transmisión co público, facerlle chegar ao público o que ti estás querendo mostrar, con lo cual voume quedar co talento. Para min o talento e a transmisión é máis importante. Os concertos, un só no escenario, pois sempre son máis dificultosos, quizá, porque estás, ti só no escenario, tens que conectar ti absolutamente co público, toda a atención centrase en ti. Entón, tens que estar máis pendente de non... porque as gambas notanse máis. E outra, que tens que manter a atención do público durante hora e pico ti só, entón é máis difícil. Con unha banda, pois sempre hai un solo de guitarra, un solo de teclado, ou, bueno, sempre está un pouco máis dinamizada a cousa. Artistas galegos da historia que admiro máis, podería dicirche uns cantos, por exemplo, Andrés do Barro, un gran artista que aparte tivo moita importancia porque na época no que sacou o disco facelo en galego e chegar ao número 1 ten moito mérito, evidentemente. Pero se teño que elexir un galego, pois eu penso que me vai a quedar con Juan Pardo, que é un tipo que aparte dos seus éxitos, pois compuso para moita xente como Camilo VI, Fórmula Quinta, e, bueno, me parece un auténtico superclase. Prueba, esa outra. A ver, esto está guai. Así. Find Fallada's line. Please help me to cross the river. Break the rings when I will. Muchas gracias, teniente. ¿Qué pasa? ¿Hay bolos de fin de semana o qué? Sí, estamos aquí recuperando. O mundo do rock sempre estuvo bastante ligado aos bares. E sobre o dito ese de sexo, droga e rock and roll, Home, non sei como levan agora os máis xóvenes, pero, bueno, eu xa teño unha edad e agora mesmo, pois, sexo modo matrimonio, droga, pois, xa ves, cafeína, e logo, pois, eso, rock and roll, intentamos seguir manteniendo el tipo, pero non sei yo si non habrá que ir pensando ya en unha retirada. Xestionarse un mesmo todas as facetas do proxecto, pois, nun principio é bastante fácil porque, bueno, ainda estás arrancando, non hai un alcance tampouco moi importante. En un principio, de feito, eu o facía, manexaba todo, buscaba os concertos, manexaba as redes e todo isto. Pero, bueno, chega un momento que eu penso que é mellor que o artista se centre un pouco no que, pois, fijar os ensaios, ensayar, compoñer. E, gracias a Deus, eu teño a miña esencia detrás, Rock and Road, que son os que me buscan todos os concertos e xestionan as xiras. Eu sigo manexando as miñas redes sociais, porque eso me parece que é unha cousa que me gusta facelo directamente eu co público, aínda que xa teño por aí que me está dicindo que empeza a pensar en deixar de facelo, pero, bueno, de momento o manexo eu. Iso, xa é bastante complicado de fixar concertos, por exemplo, ahora levo todo o día co WhatsApp a voltas, porque, claro, somos 6 na banda, e para ponerse de acordo entre todos é complicado, o sea que mellor ir dosificando esforzos entre varias personas.
Charlie e eu, cando nos coñecimos, pues, discutíamos moito, sobre todo de música, de rock and roll. Para el Chuck Berry era o máis, e eu, pues, bueno, discutíalle que había outros guitarristas tamén bons como el, pero así, en certo modo, pues, fraguamos a nosa amistade. Autores de himnos xeracionais, representantes mundiais do rock feito en Galicia e expoñentes de toda unha subcultura urbana, los Suaves achéganse a abdicación do seu reinado. Pero aínda que todo imperio remata, o importante non é ter reinado, senón a pegada do que vai ser lembrado durante anos. Hola, acaba de pillarme lendo as esquelas, porque é o que teño que ler xa a estas alturas, por si algún amigo, por desgracia, abandona este mundo, ya a amizade, non? É o que lexo primeiro no periódico, antes eran as páxinas onde salían na última páxina tías en bolas ou case en bolas, pero ahora como xa non son tan salido, pois leo isto, o primeiro, despois o problema de ajedrez, que é un deporte que sempre me gustou, e aparte que tes a posibilidade de darlle mate a un rei sin que vayas ao cárcere. Entón, iso divertime moito. Bueno, pues estamos aquí paseando no Xardín do Posío, onde de neno, de cativo, viña a xogar un pouco con os meus irmáns, sobre todo con Chicho e con Javier, aínda que eu son da parte da Alameda dos meus xogos. E imos camiñando por un sitio emblemático da cidade, foi donado por unha veciña fai moitos anos, a cidade de Ourense, non o concello ni nada, o pobo, a xente de Ourense. É o máis maravilloso son que un ten ao longo da vida, os ruidos das guitarras do rock and roll. É a vida que escollín, é a vida que acabará comigo, e, polo tanto, non podo queixarme xamais de algo que me fixo ser feliz, que me sigue facendo ser feliz e que sempre estarei moi agradecido. As guitarras, o rock and roll e o ruido. Ahora vou a tenda a comprar revistas de ruido. Hola, Jorge, bons días. A ver, vouche pasar a revista. Xa teño. Esta non. Esta sí, esta teño, pero esta non. Que tal todo, ben? Bueno. Tanto temporal. Vale, gracias. Xa cho pagarei. Hasta logo. En 35 anos de carretera, de compartir coches, furgonas que subían a 40 por hora, alquiladas, de compartir ensayos, actuacións que non foron tamén moi ben, si tivemos algún momento malo. Un momento tremendo que sentín eu foi nunha actuación que tivemos en Madrid, xa foi algúns anos, que foi tan descalabro que necesitaba un tsunami, necesitaba un rayo, algunha bomba que explotase en algunha parte para poder irme do escenario. Se foi un momento máis delicado, un momento que me sentín alleo ao mundo que eu formara alá polos anos, no ano 1980. Sería algo anecdótico si se chega a facer un disco, pero o fundamental é rematar unha historia tan longa, tan fermosa, pois ca música en directo. É o único que pretendemos, é o que nos pide o corpo, e todo o demais que surda ao redor desa historia, pois será algo anecdótico.
Era unha loucura, era unha fermosa loucura os concertos nos 80. Concertos inolvidables porque íamos a tocar sin apenas equipo de valor, de nivel, donde a nosa proba de sonido era por todo roxo, todas as agullas, pero arnosas, digamos, do noso equipo, e tamén a da pea, o que sai fora. Sobre todo para que a xente se lembrase de nós. Indo unha semana inteira con un pitido no oído, eso era un triunfo. Estos suaves teño aquí e tal, pero non se olvidaban do nome, non? Xa non son tan suaves, dicían. Ya era unha locura, a xente subía ao escenario, todo era sano, era un caos absoluto, pero era un caos que era moi divertido. Nós enérxicamente seguimos tocando da mesma maneira, sintindo a música con esa mesma paixón e demostrando enerxía absoluta nas cancións que interpretamos. Pretendemos que os suaves, toda esa xente que tanto nos ha seguido, que nos sigue, xente nova, xente veterana, que se sintan orgullosos de nós. De unha maneira de que se sintan orgullosos é que rematemos dignamente, como deben rematar os homes as súas vidas. Vou escoller o primeiro disco que máis me gustou a min, hai moitos que me gustan todos. Pero o primeiro porque ten ingenuidade, porque ten uns inicios que foi moi emocionante o gravalo durante 5 días, gravalo, sacarlle as misturas e todo, foi unha maravilla. Os demais encántame tamén, pero claro, son moitas cancións, son moitos discos e hai que escoller algún. É o primeiro, Esta vida me va a matar. E casualmente teño aquí. Cuidado que es vinilo, cuidado que es moi peligroso. Es vinilo, leva agulla e tal, xa sei que algúns non me lembrades o que é iso, pero é moi peligroso. É como os libros, cuidado, moita xente que non se acerca a eles. Cuidado, tal, que é peligroso. E o vinilo igual, cuidado, pero se pode estallar. Esta é a canción. Está bien, Pois esta é a miña praciña dos Suaves. Unha praza que me trae moitos problemas, porque por eso veño tanto ao far. Porque teño que estar ahora vixiantes, porque teño que mantela limpa, non quero que lle teñen ni que escupan, ni que boten colillas, ni botellas rotas, que lle vayan boitar ao resto das prazas de Ourense. Pero este teño que andar facendo unha labor de vixiancia. E é os disgustos que me trae. Pero bueno, xa me entreteño despois ali. Gracias por todo. Vivan os Suaves, vivan as Burgas, viva Ourense. E vivid de vos tamén, que nos facedes falta. A Dios le encanta la música. Sí, hay una pintada. Una pintada en el padre. Yo soy Suave.